noso grupo está formado por Alicia Beiras Noia, Margarita Pomo Castro e o Natalia Iglesias Liñares. A nosa práctica consiste en saber que sustancias se dilúen na auga e cales non, e por qué. Neste estudo de ensaio vai auga máis café molido, auga máis arroz e auga máis area. E nestes outros hai auga máis sal, auga máis azucre, auga máis mel e auga máis café soluble. O que pasa é que algunhas sustancias, como o azucre, desaparece na auga, como outras, a area. Resultan visibles e permanecen suspensas na auga e despois deposítanse no fondo ou flotan. Isto ocorre porque unha sustancia dilúese na auga como o azucre. Cando as moléculas da auga logran meterse entre as moléculas de outras sustancias separándoas, neste caso temos unha mestura homoxénea. As que temos aquí son auga máis sal, auga máis azucre, auga máis mel e auga máis café soluble. En cambio, se as moléculas das sustancias son inatacables pola auga, pois non se dilúen na auga, porque non deixan que as moléculas da auga se metan entre elas e quedan ben visibles ao ollo humano. Entón, dice que a mestura é heteroxénea, porque se ve a auga máis o coso. As que temos aquí son auga máis arroz, co arroz medrón, auga máis café moído, que esta é unha mestura saturada, auga máis area, que como vedes aquí está a auga e aquí no fondo está a area, como decía a miña compañeira.